Seguimos en directo en Más de Uno Ourense e agora toca seguir falando de asuntos de actualidade. Nos imos ata a Deputación de Ourense, onde o venres vai haber a proposta do Grupo de Goberno para aprobar orzamentos do ano vindeiro. Imos a falar deste asunto, pero tamén de outros de actualidade política. Non podemos esquecer que esta mesma semana vivimos unha moción de censura en Manzaneda que con dous tránsfugas socialistas apoiando ao Partido Popular fixeron remuda de alcalde que era do PSOE e agora é do Partido Popular. Saudamos ao voceiro do PSOE na Deputación de Ourense, secretario dos socialistas ourensáns, Álvaro Vila. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Bueno, comenzando por isto da moción de censura en Manzaneda do pasado luns. Vostede, despois de vivir eses momentos políticos, me dá a impresión de que se enfadou un pouco co Partido Popular porque considera que racharon un pacto que había previo, que non ten nada que ver con que neste caso o Tribunal permita aos tránsfugas votar para, en algunha ocasión, cambiar algunha alcaldía, pero aquí había un pacto propio, ¿no?, entre o PSOE e o Partido Popular, entre os grupos políticos. Sin duda, tú na túa primeira intervención falabas do pasado luns, e que isto era pasado, ou polo menos pensábamos que era pasado estas artimañas para apoiarse en uns concelleiros tránsfugas, neste caso, para conseguir unha alcaldía. Hai un pacto vixente, máis alá da sentencia do tribunal, donde permite que os tránsfugas formen parte dunha moción de censura, pero o pacto sigue vixente entre as distintas forzas políticas. E sigue vixente todavía máis reforzado aquí na provincia de Ourense, cando no ano 21 hubo un debate conxunto e unha proposta conxunta aceptada por todos os grupos políticos da Diputación, onde aceptamos esa regla de xogo, é dicir, que en ningún momento os grupos políticos íbamos a aceptar unha moción de censura apoiados en tránsfugas. Isto, lóxicamente, se incumple. O meu enfado non é enfado personal, que tamén é un enfado porque pensábamos que isto estaba desterrado, destas artimañas estaban desterradas da política orensana, que habíamos empezado un novo rumbo, polo menos nas reglas de xuego, e vemos que volvemos a un panorama antigo, obsoleto totalmente inmoral, que perverte totalmente a voluntad dos ciudadanos que no seu momento elixiron a Amable como alcalde de Manzaneda, recordemos, con 5 concelleiros sobre 7, é dicir, unha maioría amplísima. E agora se pervirte con esta maniobra. E vostedes van levar á Deputación unha moción para precisamente intentar blindar ese pacto antitransfugismo. Indudablemente, si nós queremos que os grupos políticos se manifesten na Deputación de Ourense se isto sigue vixente ou que pasou. Eu teño que dicilo claramente. Eu pensei que en algún momento o Partido Popular iba a desestimar esta moción, que iba a delegitimar esta moción, pero todo o contrario, é dicir, por intervencións radiofónicas, intervencións nos medios, totalmente se avalou por parte da dirección do Partido Popular esta moción. Entonces, nos queremos, por eso levamos esta moción ao plenario, para que os grupos políticos se manifesten sobre este pacto que nos consideramos que sigue vixente. Por certo que di vostede que según o que pase pode ser un antes e un despois nas relacións que vostedes intentaron ter cordialmente e negociando tamén outros temas en medio, como pode ser os fondos para os concellos co Partido Popular. Indudablemente, eu creo que nos manifestamos en varias ocasións, non só de palabras, senón con feitos, a nosa predisposición para avanzar en cuestións fundamentales para a provincia de Ourense. Creo que fomos bastante generosos nese sentido ao tener a mão a negociar, neste caso os orzamentos, negociar o plan que operou e outras medidas que se tomaron en conta na Diputación. Indudablemente, isto rompe confianza, non vou dicir o contrario, rompe confianza nesa relación que pode existir a hora de negociar e a hora de
intentar mellorar o que é a provincia de Ourense, que en definitiva é para o que estamos os grupos políticos aí, ou por lo menos é para o que está o Partido Socialista, intentar mellorar a provincia de Ourense con medidas en propositivo. Indudablemente a confianza se rompe, sí. Bueno, das medidas e das propostas vamos a falar nun instante porque faremos mención a eses orzamentos que presenta a Deputación de Ourense, pero antes queria preguntar como está indo se está cumplindo ese compromiso, porque hai poucos instantes falaba o delegado da Xunta do que estaba facendo a Xunta despois dos lumes. Estivo por aquí a parlamentaria Carmen da Costa, que tamén falou da xestión dos lumes forestais. Na Diputación tamén se creou unha mesa para intentar, pois, de alguna forma, traballar cos concellos e pensar un pouco de cara ao futuro, non? Como enfocar esta problemática. Está funcionando esa mesa? Houve algún tipo de encontro, de proposta? No, vamos a mesa, se constituiu esta mesa por iniciativa tanto o Partido Socialista como tamén o BNG tamén fixo incapé de solicitar esa mesa, pero sí é verdade que estamos falando de que a vaga de lumes foi no mes de agosto. Con isto se ven demorando demasiado, creo eu, hasta o día de hoxe, e sí é verdade que xa tuvemos propostas de diversos colectivos. Agora se chegou a un acordo finalmente de facer esas mesas tamén presenciales para que eles podan, ademais de facer esa incorporación de medidas que fixeron por escrito, pero facelas tamén nunha mesa de diálogo. E vamos ver, pero é que chegamos tardísimo nas propostas. Isto na Diputación, pero que da Xunta de Galicia, bueno, máis alá da campaña publicitaria que levan tan intensivamente desde o mes de agosto, é que non fixeron absolutamente nada. É dicir, eu estaba outro día todavía co alcalde de Villamartín de Valdeorras, con Enrique, e me dice que aquí nada, xa máis alá de prometer, que el viña desde o primeiro momento poñendo de manifesto que iba a haber problemas cas captacións de auga por as escorrentías que va a haber por lumes, e a Xunta de Galicia todavía sigue pensando que vai facer é como acometer, digamos, esa intervención nos montes. Entonces, eu creo que a filosofía que está seguindo a Xunta de Galicia é esperar que chova, que está chovendo esa hora, esperar que pase o inverno e esperar que veña outra vaga de lumes. É dicir, o que é intervención sobre a orixen non a vemos en absoluto. E nos orzamentos que leva o goberno provincial ao pleno do venres, que son os 100 de millóns de euros para o próximo ano, responden ás necesidades que ten a provincia e, sobre todo, responden despois da vaga de lumes? Non, entre outras cousas, porque non hai absolutamente ningunha medida sobre digamos, sobre a vaga de lumes ou sobre a intervención no medio rural, no medio primario, no sector primario, etc. Non hai ni un solo euro destinado ao efecto, nin nos GES, nin para aumentar, digamos, o número de GES, nin o número de funcionarios que poden prestar ese servicio ou neste caso das entes. Non hai nada, é dicir, absolutamente nada pro tema da vaga de lumes. Son uns orzamentos máis ou menos continuistas con respecto ao ano pasado, pero inferiores na dotación que se fai en distintas partidas, que o que nós lle propusemos en comisión para facer, digamos, unha chega a estes orzamentos e para, en definitiva, de designar ou, digamos, dirimir o noso sentido de voto, porque hasta ahora non temos contestación sobre as medidas que lle propusemos encima da mesa. Onde sí que hai cartos para o Inorde, temos entendido para o ano que ven 3,2 millóns de euros. O Inorde que sempre foi cuestionado por o seu papel e, sobre todo, incluso hai quen pediu a súa desaparición, chegou a votarse, non? Sí, non, é un acordo plenario. É un acordo plenario onde a proposta do Partido Socialista era a integración do Inorde na Diputación de Ourense e non se fixo hasta ahora. Non se cumpliu ese acordo plenario. Nos nas propostas que fixemos en comisión ao grupo do goberno foi, por suposto, incrementar o plan Cooperou, que nos consideramos que queda moi cativo porque o subir o orzamento apenas porcentualmente sube a chega aos concellos, pero que tamén lle fixemos unha chega para incrementar o plan de vivenda que se puso en marcha o ano pasado a instancia do Partido Socialista, incrementalo, doblalo neste caso, de 500.000 a 1 millón de euros como mínimo, ou incluso pasar do 1 millón de euros para a chega aos concellos que poden promover esa vivenda pública tan necesaria, tanto para a compra como para a rehabilitación, e ademais lle propusemos tamén
e crear unha partida nova para particulares tamén que poden achegarse a esa, digamos, restauración das vivendas para a súa propia, para o seu propio uso. Pero que tamén lle pedimos que se fixese un aumento dos conservatorios, da chega que se fai aos conservatorios das vilas de 40.000 a 50.000 euros. E tamén que se nos faga explícito a relación das intervencións que se van facendo no plan de estradas. Aumentamos cuantitativamente o plan de estradas, pero a día de hoxe non sabemos en que tramos, en que carreteras, en que estradas, nin que concello se vai intervir. E, por suposto, lle pedimos que nos volvan poñer encima da mesa, que non lo puxeron hasta ahora, o informe que pedimos sobre o procedimento e o custo que ten a integración de Inorde na Diputación de Ourense. Esas todas son as medidas que lle puxemos, que fixemos a chega na comisión, e a día de hoxe non temos a resposta todavía por parte do Grupo do Partido Popular. Moi rapidamente, un dos capítulos sempre polémicos tamén nos orzamentos da Diputación, os gastos de persoal, que aquí, polo que vemos, poden ser dos máis elevados de Galicia. Sí, repetidamente, creo que é un relato que dábamos anos e anos, se sigue incrementando o gasto capítulo 1, o gasto en persoal, bueno, é un problema, indudablemente. Un problema é que non lle dixemos que ten demasiado peso nos orzamentos e en vez de reducilo, pois se sigue incrementando. Pois esa é a realidade da Diputación de Ourense, é dicir, uns orzamentos continuistas, sen unha visión clara de provincia, e simplemente é un reparto de fondos a asociacións, a colectivos, realmente en gasto de personal unha cuantificación demasiado elevada para unha institución pública. Bueno, nos a ver a espera de que fai o grupo de goberno para definir o noso voto. En todo caso, levan propostas concretas, está comentando moitas delas, teñen expectativa de que se admitan boa parte delas ou non? Bueno, pois non sabemos, o sea, nós fixemos esa chega, a día de hoxe non temos absolutamente resposta ninguna, yo que non espero é que isto se este xugando, digamos, noutro tablero de outra institución pública de aquí de Ourense, a expensa do que vai a pasar a Diputación de Ourense. Espero que isto non sea o caso. Nós en ningún momento chantajeamos nin condicionamos a nosa opinión sobre os presupuestos o que pode pasar noutras institucións públicas. Esperemos que por parte do Grupo de Goberno tamén non sexa así. Bueno, teremos tempo de seguir o debate, de saber que compromisos se adquiren por parte do Goberno provincial e tamén en relación ao plan de cooperación cos concellos, que de momento pois, non se cumplen por o que vemos as expectativas do Partido Socialista conforme as foron acordando nos últimos anos. Álvaro Vila, voceiro do PSOE na Diputación e secretario dos socialistas ourensáns, gracias por atender a chamada de Onda Cero e, bueno, estaremos pendentes do pleno venres. Perfecto, moitas gracias a vos. 1:52 minutos, seguimos aquí en Más de un Ourense.